de todas as cidades da nosa cidade, pois para que a través dos departamentos de música de cada centro pois se traballe didácticamente cas nenas e os nenos e os mozos e mozas dos mesmos, non? E con esta iniciativa tamén, pois, e neste contexto que estamos vivindo, se dá pois a posibilidade e resposta a esa imposibilidade de poder realizar concertos didácticos. Sabedes que como consecuencia da COVID pois levamos 16 meses sin ningún concerto didáctico, e eso, pois esta ferramenta maravillosa que ademais acompaña non só a grabación do disco, sino unhas explicacións de desuso que van a permitir pois acercar aos máis pequenos pois esta importante iniciativa, non? Eu querolle ceder a palabra primeiro a Suso, despois a Casiano, para que de algunha maneira pois fale máis polo miúdo do resultado desta grabación. Este domingo próximo no Auditorio de Galicia terá lugar pois, o concerto do domingo da Banda Municipal de Música. Se fará a presentación didáctica do disco, e tamén decir que imos regalar pois un DVD a todos os presentes, a todos os asistentes ao concerto. Entón, paso a palabra a Suso. Moitas grazas, Mercedes, e bo día. Antes de nada, agradecer de novo tanto a proposta de Casiano, director da banda, para facer este proxecto, como a colaboración inestimable de Mercedes e do Concello de Santiago, porque, bueno, nos momentos nos que estábamos era difícil un pouco presentar un proxecto atractivo. E o proxecto xurdeu da idea de non poder facer eses concertos didácticos con algo moi pouco ambicioso, pero que foi collendo forma a medida que foi pasando o tempo, ata chegar ao punto de convertirse en un DVD no que temos dous aspectos, un que é o concerto en sí da banda cos instrumentos populares, e outro que é unha explicación de todos esos instrumentos populares, un por un, como funcionan, cales son as técnicas, materiais e metodoloxías que se empregan hoxe en día para mellorar esos instrumentos, e algo tan sinxelo como a privacidade de todo isto que se fai na casa, traducilo á internacionalidade de gravar un DVD que pode parecer algo moi anticuado e que se queda aí na noite dos tempos, pero que para nós funciona como unha copia de seguridade, á vez, pois, inclúe, digamos, algo antigo con algo moderno, como é un simple código QR, e podemos dicir que o concerto que se vai a celebrar este domingo no Auditorio de Galicia de forma presencial para o aforo permitido polo protocolo COVID, pois é só o punto de partida, xa que o mesmo concerto vai a estar colgado nas redes ao cual van a poder ter acceso dende todas as partes do mundo. Eso para min é importantísimo. A trascendencia que ten isto é que non é un espectador do público afeccionado que grava co seu móvil pois un tema ou dous. Non, é dende unha institución pública a que ampara a banda e dende un concello, como é Santiago de Compostela, un ano santo, que se distribúa un concerto destas características para todo o mundo. Pois, repito, para min é moi importante e moi trascendente para poñer en valor tamén a nosa música, os nosos instrumentos e a Banda Municipal de Santiago. Con un programa, xa dixemos en marzo, moi interesante, moi de fusión, porque está a música tradicional galega pois unida aos grandes compositores do mundo, non? Dende pois Richard Wagner, Bizet, Rossini, e iso pois tamén lle dá un valor engadido, porque con estes instrumentos tamén se pode achegar e aproximarse pois a música clásica máis universal, de alguna maneira, e iso pois lle dá, como decía, un valor enorme. Pasolle agora a palabra a Casiano. Nada, bons días, e darlle as gracias a Mercedes por apostar e apoiar esta iniciativa que, unha vez máis, dende a banda, pois estamos facendo, non? E queremos, de alguna maneira, apostar por outro tipo de proxectos para chegar
evidentemente nesta situación, como ben dicía Suso, de que non podemos facer os concertos presenciales, e a Concelleira tamén, pois, bueno, pois intentar chegar e facer unha oferta distinta, chegar aos colexios de outra maneira, facer chegar a banda e a proposta didáctica, Si dicir que esta proposta didáctica, bueno, cando naceu foi dando forma aí ao principio que facemos, pensando un pouco nesa primeira fase, non hubo que coller o proxecto e darlle forma, despois gravar o que, por unha parte, o que é as explicacións dos instrumentos individuais, explicando as características de cada un, despois a grabación coa banda en conxunto, cos temas aí que estamos no Auditorio de Galicia, e pois o que é a terceira parte desa primeira fase, que é meterse no estudo e mesturar todo, son, vídeo, todo eso. E, bueno, ahora estamos xa no que é na segunda fase, que, bueno, pois xa está o proxecto xa rematado para presentar, e por unha parte está este DVD, que neste caso, como ben explicaba Suso, ten esas dúas opcións de poder ver o concerto inteiro por un lado, incluso indo a cada tema en concreto, e por outra parte as explicacións de tantos instrumentos, e por outra parte está o que é, neste caso, o que é o enlace a plataforma online, a través do canal YouTube da banda, donde está xa posto en aberto para que todos, neste caso, se enviará tamén aos colexios para que poidan utilizalo como ferramenta tamén, neste caso, a través da plataforma, poder ver o concerto igual como está aquí, o sea, completo, ou senón peza por peza separada, ou senón as explicacións, neste caso, de Suso. Bueno, desde a banda decir que foi unha aposta distinta, e, bueno, pois toca reinventarse e seguir apostando por proxectos distintos, pero, sobre todo, tamén, de alguma maneira, pondo en valor o que é a nosa música tradicional, a nosa identidade, os nosos instrumentos. Creo que desde a banda municipal xa nos últimos anos estamos apostando por isto, e, polo tanto, unha vez máis, nada, agradecerlle a Suso a colaboración, porque a verdad que é un placer traballar con ele, e espero que esta ferramenta lle sirva a todos os colexios para, de alguna maneira, coñecer a banda e coñecer a nosa música, etc. Por lo tanto, nada máis que darlle as gracias a Suso pola súa colaboración, en este caso tamén a Concelleira por apostar e apoiar estas propostas que salen da banda. Alguna cuestión? Pois nada, moitísimas gracias. Non hai nada, non? Non hai, por aquí non hai. Pois convidar a veciñanza de Compostela a asistir o próximo domingo ao concerto no Auditorio de Galicia, porque realmente promete, e porque poden levarse un exemplar deste DVD tan interesante. Vale? Moitas gracias.